Estes 12 ou 13 anos que levamos xa de traballo coa Orquestra Sinfónica de Melide, hai que destacar desde logo a tremenda evolución que experimentou o xeito tanto de executar a música como de concebila. Penso que todos aprendemos moito desta experiencia. Eu aprendi moito cos rapaces da orquesta, vinos arrancar, algúns deles eran os nenos cando empezaron, eu tamén era máis neno que agora, e agora que xa teño unha madureza, pois evidentemente iso notase na maneira de executar a música e notase tamén á hora de enfrontar unha grabación, pois na maneira que teñen de estar no escenario, de saber conservar os tempos, saber conservar a afinación, saber conservar a ausencia de ruídos alleos ao que é a propia música, etc. Neso o avance foi tremendamente positivo. Parellamente a todo eso, vexo tamén que neste momento é a única maneira que temos de poder facer un programa completo de música en Galicia e para Galicia. Os músicos son galegos, o director é galego, o compositor de moitas os compositores de moitas das obras que levamos gravados con esta orquesta son tamén galegos. Penso que é a orquestra que neste momento ten máis música do país rexistrada, o cual non deixa de ser un valor engadido importante.